Bos días, José. De onde es? De onde son? Da provincia de Coruña, dun pueblo que se chama Cariño. Como recordas a túa vida en Cariño cando eras neno? Ui, cando era neno, pois cando era neno andaba chamando nas vacas, nos terreos, levábaias a pastar, a comer, iba á escola unha vez, algún día. E como era a túa escola? Foi unha escola pequeniña onde habíamos uns 30 ou 40. Pequena. Cando remataches a escola, que camiño escolliches? Que camiño collín cando rematei a escola? Pois fun de axudante de albañil, dar servicio, ladrillos, cemento, unha cosa esta. E por que viñeches a Londres? Porque viña a Londres, porque a muller me quixo que viñera para que viñéramos para Londres, para Inglaterra. E viñemos para aquí. En que ano chegaches? Chegamos no ano 65, junio do 65, no día 20. Cal foi o teu primeiro traballo aquí? O meu primeiro traballo foi nun bed and breakfast, ali de jardinero xardiñeiro, se debe dicir, xardiñeiro axudando a facer a limpieza. En que ano empezaches a traballar no Colexio Español? Empecé a traballar de xaneiro de 1977. E os teus primeiros anos no colexio foron difíciles? Moi duros, moi duros. E por que? Porque tuven que montar eu soliño as clases, as aulas que chamadas, mesas, sillas, armarios, subilas e baixalas, que era diferente ahora, que daquela eran departamentos máis pequenos, que estaba por renovar. Que recordos tes do alumnado que empezou no colexio? De alumnado? Como recordas? Dos primeiros que chegaron. Sigue recordando a todos? Sí, pero sí, algúns sí recordas, que xa son abuelos, xa están os netos aquí no colegio. Había moitos galegos? Moitos, moitos. Este edificio se comprou porque pediron moitos os galegos, que había aquí moita xente gallega, que tivemos a suerte que o embajador era Fraga Iribarne, outro gallego, que se foi o que se interesou por isto. E que recordas gardas ti tamén dos profesores? Bos e malos. O bos e moi boa xente tamén. Ben, todos vos, máis ben. E bueno, é verdade que hai un misterio aquí no centro, unha historia así... Iso é un conto meu. Ah. Iso foi un conto meu sempre, para poñerlle medo aos pequenos. Que é o que máis vas botar en falta no colexio? Botar en falta? Ai, Dios mío, moitas cousas, moitas cousas. É que son moitos anos. Aquilo de levantarse temprano, de preocuparse para abrir a porta, que non haiba ningún fallo. E ora, pois a dormir. Dende cando está aberto Cañada Blancha de Portobelo? Cañada? Desde o outubro do 82. Entón antes, onde estaba o colexio? O Cañada estaba en Greenwich. Ese era o Cañada Blanca. E este abreu o 7 de enero do 77 para Instituto Español de Migración. Ese era o nombre que tuvo hasta no 82.
No 82 entonces é cando hai clase aquí por primeira vez. Como... No, no 79 abrironse as clases de bilingüe hasta sétimo no 79 e seguían as de complementar, pero antes eran complementarias nada máis de 4 da tarde a 9 da noite. A 9 da noite. Sí. Moi ben. Pois moitas gracias pola De entrevista. nada, encantado.